A subdelegada do Goberno na Coruña presidiu os actos organizados pola Comisaría de Policía Nacional de Ribeira co gallo do seu patrón. Ademais de celebrar esta festividade, serviron para recoñecer o labor das forzas de seguridade, así como a estreita colaboración entre corpos que buscan facer de Ribeira un lugar seguro. Celebrar o seu patrón e ao mesmo tempo pois agradecer ese traballo tan importante que fan as forzas e corpos de seguridade para garantir a nosa seguridade e o exercicio dos nosos dereitos e liberdades e que, bueno, que a verdade é que ás veces non atopamos momentos para facelo sosegadamente, bueno, pois porque tamén a naturaleza do seu traballo é moi intensa e sempre, bueno, pois estamos en medio pois de operacións ou de traballos, polo tanto, bueno, pois hoxe é un día 100% dedicado a festexar e a poñer en valor a labor que fan todos os homes e as mulleres que forman parte da Policía Nacional. É un traballo de cooperación para facer que Ribeira sexa un sitio seguro. Sabemos que están traballando intensamente para resolver algúns dos conflitos que pode haber no noso concello e sabemos tamén que as solucións pois nunca son fáciles ni nunca son inmediatas, senón que se precisan pois tempo, recursos, medios e tamén a estreita colaboración entre as dúas administracións que, como ben digo, pois estamos en contacto directo constantemente. Durante o acto, a subdelegada do Goberno impuxo a condecoración ao mérito policial a 3 axentes ribeirenses, 2 deles pola acción desenvolvida nun intento de homicidio na vía pública e outro en recoñecemento á súa traxectoria profesional. Tamén lle fixo entrega dun distintivo especial ao xefe da Policía Local de Ribeira.